vagar sendo convidado, mercará rico en aldea, venderá prove fiado, non é pra ter casa chea. Oye que adora veciña, rapaza que dorme fora, é la ritma da cociña, e de niño que non chora, non che veda boa espiña. Per todo lunes que nací, deixes conquistas na casa subí, 22 anos, 22 vos, 22 anos non é millón. Alcalde no teu outeiro, escribano no portal, el luguel polo palleiro, salvará se Dios che va. Aí que de taberneira, e na guarda de redores, amores de costureira, esas tres traballadores, son che con niños na feira. Per todo lunes que nací, deixes conquistas na casa vi, 22 anos, 22 vos, 22 anos non é millón. Que non escribo, donar sin saber a quen, e dar cartos sin recibo, penso que non me convén. Estremeiro peñador, e vas a ventas do río, foi o Baques cornador, e se tene señoría, canto máis non xe millón. Per todo lunes que nací, deixes conquistas na casa vi, 22 anos, 22 vos, 22 anos non é millón. Ola, moi boas noites a todos e benvidos como un día máis ao programa Lembranzas, no que lle queremos rendir un pouco de homenaxe á xente maior de As Pontes. A persoa coa que falaremos a continuación pasou 16 anos e medio da súa vida en Cuba, ocupando os postos de vocal, viceinterventor e vicetesoreiro da Sociedade de Fillos de As Pontes de García Rodríguez. Ola, moi boas tardes, Manuel Lorenzo. Boas tardes. Primeiramente, poderíanos falar un poquinho de onde naceu e como transcurriu a súa infancia? Pois sí, nací nos Mouros, na parroquia da Vilavella, e ali, pois, traballando tamén, axudando aos pais no asunto da agricultura. Ali chamando as vacas, alindando as vacas, de pequeno, cando non iba á escuela, e despois, pois, xa de maior, pois, xa tiña que facer os traballos das persoas maiores tamén. Arrancar leña, cargar carros, maraña, cavar monte, e por aí, arar, e todo junto eso. A xente maior a que eu coñezo, polo menos, non puido ir moito á escola. Vostede me parece que tivo outra sorte, que sí que asistiu bastante. Poderíanos contar así un poquinho cando foi á escola? Fun, de chaval fun, empecé aos 6 anos, pero cando xa fun pa ali xa sabía ler, xa me enseñara a miña mãe. Xa sabía ler e así xa puñera o meu nombre, xa sabía sumar tamén, cando fun ali. E despois fun indo, daquela íbamos a pé, cando non chovía moito íbamos, porque había que ir polas corredoiras abaixo. Era moi longe, porque desde o Mouros hasta Baros había un bon pedazo. Despois, pois, daquela había un maestro que non che contei eso, o andaluz, que era moi boa persona, era cando a guerra. Pasábamoslo ben, porque era daquela dos problemas eses da guerra, pois, ao recreo salíamos, fixéranos unhas escopetas de pau de pino, facíanos desfilar, facíamos así como se fora facer a instrucción, unha cousa así. E aparte me parece que hai algunha anécdota máis, non? Sí, e despois, pois, cando empezaban así, xa que a tomar pueblos, non? A parte
as que iban ganando, os que estaban do noso lado. Bueno, os que quedamos nosotros do lado deles. Entonces, cada vez que tomaban un pueblo, pois xa se suspendía a escola. E pasábamoslo moi ben, porque xa viña un daqui das Pontes, que me parece que sería o único que tiña bicicleta. Chamaban Tito de Carola. Xa o mirábamos así polas ventanas, xa víamos, cando víamos a bicicleta, porque daquela había poucas, xa saltábamos de alegría. Digo, bueno, xa se acabou a escola. Viña, cantábamos o cara ao sol, todos de pé, e ala, hasta outro día xa non había máis a escola. Xa non había máis. Pero estábamos esperando iso, que a un puebliño pequeno que tomaran xa suspendía. Vostede, segundo teño entendido, primeiramente foi á escola da Barosa, sí. E despois veio para as Pontes. Sí. Que tal eran os mestres neses O que distintos? despois daquela fora o andaluz aquel que se retirara, e viñera aquel ese que lle daban os ataques epilépticos. Entón aquel era moi neura, estaba mal. E despois viñamos aquí para as Pontes. O profesor aquel chamábase Don Prudencio. E despois forase, e despois viñera rehabilitar, me parece que lle dicían así, a Don Pablo, que estuvera algo castigado por eso. Pero despois xa estuvera aí unha temporada. Despois viñera ese que está na fotografía, o Don Julián, para ali para Baros, e xa volveramos para ali. Sí, e aquel era moi boa persona. Era moi boa persona. Mira, era de Salamanca. E xa daquela, pois, enseñábanos a cantar, ensinou-nos moito xogos e todo. Cantábamos cancións gallegas. E hasta que curso foi a escola aquí? Ali daquela non había cursos, ali era todo seguido. Chegabas en setembro, puñían as vacacións, e volvíamos a empezar en junio, a finales de junio ou así, julio. Empezábamos en setembro, empezábamos polo principio outra vez. Os que sabíamos un pouco, pois, pasábamoslo ben, aos outros eran eso. E iso non era un problema, porque me imagino que vostedes, ao mellor, con 13 ou 14 anos, xa levaban unha pequena instrucción, por así decirlo, un pouco de cultura. Sí, íbamos adiantando un pouquiño cada ano, pero pouco. E os rapaces máis pequeniños non lles parecía difícil? Non, iban, porque o maestro era un maestro solo, entonces que tiña que enseñar os máis pequenos enseñábamos nosotros, máis ben. Sí, porque él enseñábanos a nosotros e nosotros íbamos enseñando aos máis pequenos. E repasábamos as cuentas e todo nosotros, porque era un maestro solo. Cantos días iba á escola? Aí vamos todos os días, como tiñamos moi lonxe, pois levábamos un bocadillo para comer a mediodía, e comíamos ali no portal da escola, e despois volvíamos pola tarde, salíamos, me parece que ás 5, unha cousa así. E despois, ao chegar a casa, ter que facer os traballos, non? Despois axudar, sí, axudar. Entón, cando decidiu marchar a Cuba? Pois, viñera o tío, viñeran aquí de vacacións, era mala muller, alá polo ano 40 e pico, 40, non sei se 46 ou por aí. Entonces eu era un chaval ainda, tiña daquela xa tiña 16 anos. E falárame se quería ir para lá, eu dixen que sí. Bueno, pasou así, elas fóronse, e pasou así, do tempo. E un día chegou unha carta, que ainda me tuveron secuestrada un pouco meus pais, que non me dixeron así enseguida. Primeiro tomaron eles as decisións que tiñan. E despois fun para lá. E como tomou a súa familia o feito de que vostede se fose para Cuba? Bueno, o meu pai sí que tomouno bastante ben, porque sempre dicía que porque os hermanos del tamén emigraran todos para lá, quedara el solo, cuidando os pais del. Entonces el pois eso foi o que me animou máis, porque dixo, non, fastidiado para fastidiar, xa me fastidiaron a min, así que ti vai a ver se sales dali. Manolo, poderíanos contar agora un pouquiño así como foi o seu primeiro viaxe a Cuba e a súa primeira chegada, non? Pois moi ben, para ir para lá foi moi ben, porque había un aquí que era un hermano que se chamaban do Cereiro, daqui da Ribeira Bella, e viñera de vacacións aquí, e coincidimos que se foi con el. Fun con el, entonces xa non nos puñou tanto
E levaba tamén un sobrinho, bueno, un sobrinho duns veciños del, que eran aquí de Marraxón, dos Cabaleiros, que me parece que ese chaval xa morreu tamén, fora a sala postora, teño entendido que morreu. E fora, pois era o que nos iba dicindo, porque subimos ao barco, entonces, claro, daquela, daqui non deixaban salir moneda, entonces depositamos ali no barco os cartos que nos deran para ir para lá. Eu levar ainda uns dólares escondidos que nos dera un tío meu que tamén estuvera lá. Entonces, pois, ali tivemos que cambiar o diñeiro daqui. Deronnos uns vales ao barco. Aunque o barco era de España, pero ali non deixaban levar cartos de España. Entonces, pois, ese señor, como xa estaba ali, pois xa nos puxo a corriente e dixo, bueno, mira, moita xente, aos camareros e eso, dalles unha propina cando chega lá. Dice, pero ese non é o asunto. O que hai que darlles agora, porque senón eles non saben se lles vas dar algo ou eso, e non te atenden. Entón, hai que facer unha propiniña agora aos camareros para que se porten ben con un. Ese si foi. Xa ata o primeiro día xa lles fomos dando así, daqueles vales. E de cando en canto, porque daquela, claro, aquí o que había algún tabaco dese de rubio, de contrabando, xa había. Cando estaba eu aquí xa comprábamos cando íbamos ás festas ou así. Pero era de contrabando, era caro. Entonces, de cando en canto, pois, ainda lles regalábase. Comprábase ali no bar do barco un paquete, se lo regalabas. E despois, moi ben. O cociñeiro era daqui de Ortigueira, o cociñeiro do barco. Entonces empezamos a ter confianza así e despois íbamos merendar con el, que eles sí que levaban xamón e viño, íbamos pos camarotes deles e pasábamos ben. E que foi o primeiro que fixo cando chegou ali a Cuba? De traballo? Sí. Pois eso. De traballo? Bueno, traballar os primeiros meses non traballei. O primeiro tempo foi mandarme ali a a primeiro fora unhas clases particulares dunha profesora ali do instituto. Entonces estuvera así unha temporada, fora chegar en febreiro, non marzo, salí daqui en febreiro, chegar ali en marzo. Entonces, hasta setiembre, pois estuvo con aquela profesora. E despois, pois xa fun para a academia. Sí, e ali conocín xa tamén máis gallegos tamén. Había un daqui de Ortigueira, había dous asturianos, había dous aquí de Orol, que un é o que está na Caixa de Aforros agora, que se chama Toño Gato, que está na Caixa de Aforros de Orol. Ainda pouco hai que estuve con el ali. E na academia que clases iba? A que clases asistía? Pois, primeiro, claro, primeiro fixeron un examen, non? Porque despois ainda estudiar aquí, eu aprendi bastante ben. Sí, entonces fixeron ali un examen, entonces empecé polo que eles creían que eu tiña que empezar. Estudiei ali e despois era como porque ali os estudios eran diferentes. Entonces estudiei así. Contabilidade, non? Sí, estudiei despois contabilidade. Con un profesor americano, contabilidade con un americano. E despois acabei, eso sí, estudiei no solo, aquela non iba máis que aquela clase. E máis ainda seguía tamén nunha clase de español, as dúas a vez. As dúas a vez? Sí. E despois, pois, acabei eso, empecé mecanografía, e máis inglés. E que tal lle resultou o inglés? O inglés resultaba ben, porque estaba moi ben, porque tiñan, claro, os americanos tiñan os métodos dese estudio. Sí, estudiábamos, tiñamos ademais puñanos cine tamén, ali, tiñamos, por exemplo, un día, pois media hora, pois puñanos unha película, entonces íbanos explicando. As películas, ao mellor, era dunha granja americana, ou unha panadería, ou un taller, entonces íbanos explicando
o nombre da ferramenta e de todo iso, e máis da maneira de facer o pan ou de muxir as vacas e todo eso, íbanos explicando así. E despois tiñamos tamén uns traballos así parecidos a estes, de gravar. Entonces facíanos gravar e facíamos entrevistas aos compañeiros aos outros. E despois puñénoslas. Entonces o profesor íbanos dicindo, mira, aquí tartamudeache, ali non fixache ben, aquela pregunta non fixache ben, ou esta saleuche mellor, iban así todo. Entón vostede xa está acostumbrado a que fan entrevistas, non? Facía facer entrevistas, sí, que facíamos uns aos outros tamén. Sí, sí. Sí, despois, que daquela chamaban unha grabadora, e despois puñíanosla o maestro. Entonces íbanos corrigindo. Sí. Entonces teñan así un pouco de televisión, un pouco de... No, televisión non era nada máis que... Grabación. Sí, unha grabación. Era unha grabadora, era como un cassette. Sí, como e tamén tiñan un periódico, non? Sí, tiñamos un periódico. Salía todos os meses. E como se chamaba o periódico? Chamábase igual que a Academia, Habana Business. O periódico era Habana Business tamén. E os asuntos que tratabas un poquinho? Pois nada máis que do noso. Do estudio, das excursións que se facían, dos bailes que organizábamos. Había un artista tamén ali, era artista da televisión ali de Cuba que estaba estudiando. Ela era a que nos iba metendo nese. Mentras vostede iba á escola tamén axudaba ao seu tío nunha casa de empeño. Coméntenos así un poquinho iso. Sí, pero eso era de día, porque cando estudiábamos era de noite. Estudiábamos de noite. Era de noite. Sí, empezaba, porque os que íbamos de noite empezábamos ás 8 da tarde, hasta as 11:30 ou por aí. Porque era cando salían os chavalos, os máis pequenos, porque ali todos éramos xente maior, casi todos traballábamos xa, os que íbamos ali de noite. E na casa de empeño, cales eran os seus traballiños? Pois, fixen de todo. Fixen... Primeiro puxeron a limpar o piso. Porque ali había que empezar por baixo, era unha tradición de todos. De todo? Sí, de todo. Ali había que empezar por ali. Limpar o piso, despois limpar as prendas, e despois xa empecé a salir para o mostrador, a vender, e máis levaba parte da oficina tamén, despois. Por eso meu tío me quixo que estudiara contabilidade, para levar tamén así. Entón, despois, levábamos os libros, porque ali había moito. Ali había que apuntar todo. Se vendías un alfiler, había que apuntalo. Se comprabas, había tamén que apuntalo, había que levar todos os libros oficiales. Sí, porque pagabas o imposto era diferente. Entonces había que pagar polo que se vendía. Entonces, así un poquinho así para explicarlle aos nosos telespectadores en que consistía a casa de empeño. Eu iba, por exemplo, se fora eu, daba unha prenda e... Sí, dábamos uns cartos. Entonces, despois, pois, había quen, ao mellor, xa cho viñan sacar, arreglaban a súa vida, ao mellor xa viñan a buscar outro día ou 2 días, ou ao mes, estaban, ao mellor viñan un ano. Entonces pagaban un interés por eso, por os cartos que levaban, e recuperaban a prenda. Claro, claro. E despois tamén, por exemplo, habían veces que quedaban, non sacaban nunca, entonces había que facer facíamos un inventario delas, había que presentar toda a documentación a unha notaría, e salía publicado todo eso, para despois poderlas vender nosotros. Despois vendíamos. E despois entrou a formar parte da Sociedade de Hijos de As Pontes de García Rodríguez ali. No, estando neso xa. Xa está neso. Coméntanos así un poquinho como se... Sí, eu empecé ali, claro, fixome socio meu tío. Porque eso fixo así un pouco máis tarde. Socio do Centro Gallego xa me fixo o primeiro día que cheguei. Sí, porque entonces esa era a seguridade social que tiñamos ali, o Centro Gallego, porque era para todo. Entonces na sociedade, pois estuve, empecé, claro, a primeira fun de vocal, puxeronme as primeiras eleccións que houve, xa me meteron de vocal, e despois estuve en viceinterventor, que o interventor daquela era un hermano deste que fixa a fábrica de plásticos de Muras, o ferro,
sí. E despois estivo de vice. E despois, daquela estaba eu de viceinterventor. E despois, cando o meu primo foi tesorero, o que está no Estados Unidos, o Pepe, o tío de Fernando. Daquela eu era vicetesorero. Vicetesoreiro. E cales eran os obxectivos que tiñan? Que era o que tiña que facer? Bueno, eu daquela moito non, porque eu, por exemplo, no libro ese das actas, pois de viceinterventor, pois nada máis que tuve que firmar unha ata, porque o interventor iba sempre, entonces pouco tiña que facer. Era cando fallaba o interventor, iba o vice, era o que collía o cargo. E Pepe, pois, non faltou nunca, entonces nunca tuve que facer ninguna, porque o tesorero é que levaba a contabilidade da sociedade. Mas recaudaba os cartos, levaba os ao banco, cando viña o cobrador dos recibos, entregaba os cartos, entonces tiña que levar a contabilidade esa. E para que se fundou, así, se nos podería explicar un pouquiño, para que se fundou a sociedade esta de Fillos de das Pontes de García Rodríguez ali en Cuba? Eso máis ben me parece que fundaron para, por exemplo, para axudar a xente de aquí, para facer as escuelas e iso. Porque, claro, eles iban peor que fun eu. E ao mellor algún sabía, iba un pouquiño para saber firmar o pasaporte ou calquer cousa desas. Os papeles que lle facían falta non sabían máis nada. Entón, encontrábanse despois ali con moitas dificultades. Algúns estudiaron, outros non estudiaron moito, pero algún sempre se foi estudiando ali. E, bueno, as clases que había no centro gallego, había unha academia tamén, chamaba o Plantenos. E iban a estudiar ali de noite, cos que podían, porque daquela, pois podían pouco. Ao mellor traballaban, os que traballaban nas bodegas e iso, traballaban hasta as 11 da noite ou por aí. E iban pouco. Se os deixaba o tío ou o patrón que tiñan, irían un pouco. Entonces acordaron, porque ademais non foi a Sociedade de Puentes, outras foron tamén, que fixeron a de Roupar tamén fixo unha escuela. Foi eso, empezaron a facer todo eso para axudar aos de aquí. Eles empezaron, e, bueno, nosotros tocounos un tempo malo, a ver se os que veñen pois poden mellorar un pouco. Entonces foi cando se fixeron esas escuelas. E despois fixeron a sociedade ali, o Panteón tamén, e eso. E despois, para facer as festas tamén, porque nos xuntábamos todos o día do Carmen, cando había cartos, porque todos os anos non sabía. Outra das funcións da sociedade era, por exemplo, visitar os enfermos nos hospitais. A ver, coméntenos un poquinho iso. Sí, pois eso, había que los visitar casi, bueno, era fácil porque tiñamos as socias a Hijas de Galicia. Bueno, había algún tamén que era socio das Pontes e me parece que tamén estaba no centro asturiano. Me parece que había algún tamén. Pero bueno, eran eses os que había que ir visitar. A Benéfica, que era dos gallegos, Hijas de Galicia e algún asturiano. Entón, íbamos a preguntar se os trataban ben, se necesitaban algo, había algún que lles estaba mal. Entonces, sacábasellelo o recibo dun ano, por un ano ou así, a ver se despois salían e podíanse poñer mellor. E sí. En canto ao Panteón que me mencionaba antes, ese Panteón fundárono os socios da Sociedade de Fillos das Pontes de García Rodríguez en Cuba. Coméntanos un poquinho como era. Pois, como se ve aí na fotografía, máis ou menos. Enterrábase debaixo. Ese por o que se ve por riba, despois hai unha escalinata, e había, non sei, uns 9 ou 10 nichos, ou así. Os demais eran os rosarios, que lle chamaban. Entonces ali había unha lei no país que cada certo tempo había que sacar os restos eses. Iban para aquelas caixinhas, había que ter sempre non sei cantos nichos disponibles, que era a obligación. E había un señor ali que o limpaba, que había que pagarlle tamén. E así. Tamén falando da Sociedade de Fillos das Pontes de García Rodríguez, cada canto tempo se reunía a directiva e cales eran os temas que se trataban nas asociacións ou nas reunións? Pois todos os meses. Todos os meses? Si chamábamos a xunta directiva, sí, que despois había outra extraordinaria que era unha vez ao ano, cada 6 meses, pero a directiva reuníase todos os meses. Sí. E tiñan así algún local social? Sí, no centro. No centro galego?
Sí, tiñamos un local así máis ou menos máis, bueno, estaban como máis ou menos como está aí no archivo. Sí, sí. Así, unhas taquillas, todo por un lado ali. Entonces ali era para guardar todo, a documentación, e despois íbamos para o primeiro piso. Entonces ali, pois, o conserje que había ali no centro, pois xa sabía as xuntas que había, porque o mellor xuntaban unos 7 ou 8, ou máis, ou 10, ou que sei eu, as que había, que tocaban o mismo día. Puñía unhas mesas e unhas sillas, e máis traíanos auga fresquiña ali, servíanos uns vasos de auga ali. Entón, ali tratábamos se había altas ou había baixas, todo o movimento da sociedade. E cando acabábamos, pois ainda quedábamos charlando. Se algún recibía unha carta de aquí, pois comentábamos o de por acó. Sí. Tamén a sociedade esta, o que máis celebraba e onde se podían ver casi todos os ponteses eran as festas do Carme, non? Sí, claro. Coméntenos así un poquinho como eran as Pois festas. había veces que algúns víamonos daquela vez nada máis. Porque ao mellor non iban a sociedade, pois íbamos casi sempre os mismos, os que estábamos ali máis cerca, porque outros estaban máis longe. E os que íbamos casi sempre. Os que éramos da directiva xa íbamos. E despois, porque cando era a directiva podía ir tamén máis, e cando eran as xuntas generales, ese podía ir todos os socios. Entonces, algúns vían, outros non viñan. Era, na única vez que nos víamos era eso. E onde se celebraban estas festas? Pois eso, celebrámonos en varios sitios. Había as cerveceras eran as que tiñan os locales. Había a Tropical, que tiña unha cerveza, a Tuei e Malapolar. Tiñan merenderos. Entonces, un ano íbamos a un, outros íbamos a outro. E a vostede cal era o que máis lle gustaba de todos? A mí a da Polar moito me gustaba. Sí, era un local precioso. Como era? Era unha nave, parecido ao parque aquí de Carbós, pero aberto así polos lados. E tiñan uns mirtos así polo lado, e ali sempre facía un fresquiño que daba gusto. Entonces, bebíamos a cerveza, e por iso xa non nos cobraba nada por aquel. Levábamos unha orquesta, casi sempre foi a mesma. Si foi, desde que estuve foi sempre a mesma. Que precisamente ainda ele era o cobrador da sociedade tamén, últimamente. Que era tamén gallego, se chama a Orquesta Tomé. Non, a Orquesta Gómez. Tomé era outra, que aquela fora, me parece que non fora a das Pontes, me parece, non sei se fora da Capela ou unha cousa así. A Orquesta Gómez, pois sí. A parte destas sociedades, como acabamos de decir, do Centro Galego e máis a Sociedade de Fillos das Pontes de García Rodríguez, existían máis sociedades? Pois mira, existía a Capela, Roupar e Lousada, Santa Valla, a Unión Villalbesa, despois todo por aí adiante había, bueno, o que sei eu. En Lanzós había dúas, había o Progreso de Lanzós e Hijos de Lanzós, que se dividiran, e tiñan dúas sociedades así. Era unha moi grandísima Ortigueira, que eu era socio tamén de Ortigueira. E que tal se levaban entre todas as sociedades? Moi ben, sí, moi ben, sí, todo, moi ben. Uns cooperaban con outros tamén, sí. Pero nosotros con que máis tiñamos era con os de Ortigueira e ca Capela. Porque mitad dos da Capela eran socios das Pontes e outro tanto eran das Pontes socios da Capela. Meu tío e todos eran, moitos eran socios das dúas, que eran máis veciñas. O día máis festexado aló, quizáis sexa a festa do Carme, pero como... Na nosa, porque despois o da Capela facíana en agosto, as nieves. Sí, sí. Había de Muras, en Muras o San Pedro. Sí, a esa era unha sociedade moi boa tamén, moi grande, o de Muras, sí. O de Muras. Sí, porque os de Muras eran todos xente de pasta ali, a maior parte. Tiñan moi bon capital. Sí. Eran todos millonarios. Sí, eran, sí. Pero... E os de Villalba tamén. Os de Villalba tamén había xente moi de moito... Tiña moitos... dedicaba a joyerías e cousas deso. Como vivía ali a xente das Pontes? Épocas tan entrañables como as Navidades ou os Carnavais? As Navidades eran máis ou menos como aquí. Comprábamos o turrón daqui, o viño
do Ribeiro, iban noces, bueno, noces iban casi todas dos Estados Unidos, daqui iban castañas sí que iban. E celebramos igual que aquí, máis ou menos, únicamente tiña unha cousa diferente, que era o día 31, que ás 12 da noite empezaban a botar cubos de auga polas ventanas para fora. Cubos de auga? E si, o que collían, xo bañaban. E logo? Sí. Que era unha tradición esa? Sí, era unha tradición. Aquí está, ese está rindo, ben se acorda seguro. E vostede, o que iba a decir agora, nesas festas de Navidades, que se reunía toda a xente de As Pontes ou... No, cada unha na súa casa. Cada unha na súa casa? Sí. E os carnavais de Cuba tiveron sempre unha fama excelente. Como se celebraba aí a xente das Pontes? Pois, os das Pontes iban, bueno, eso era cada un iba pola súa conta. Había baile no centro gallego que quería ir ben, eu que non, porque había que pagalo, o baile aquilo había que pagar, a entrada, sí. Nosotros, sí, no noso barrio tiñamos unha comparsa, que cotizábamos todos, e ensayaba muchísimo, se chamaban As Bolleras, era unha das, casi, a maior parte sempre levaba o primeiro premio, ese, pero costaban os cartos a todos. No verán, imagíname que sería un gozo vivir ali, non? Que nos comentaría así das praias e da paisaxe que por ali se ve? Oi, playas, un montón. Ali playas casi todo é playa. Pero nosotros tiñamos a nosa tamén, a de Ijas de Galicia, que era onde máis íbamos. Bueno, si algún día salíamos de excursión por aí, íbamos a Varadero, temos ido, e por aí. Levábamos a comida, xa, cando últimamente xa levábamos porque xa cando estaba a cousa así un pouco máis escasa. Pero se non, Ijas de Galicia, que era moi boa, non había que levar comida, que había un restaurante bon ali, había unha taquilla para guardar a roupa que tiñas por toda a temporada, había que pagar un pese e medio para a temporada, e despois ali xogabas a cartas, o dominó, se quería xogar, tamén se xogaba, había un frontón pequeno. Manolo, como é Cuba? Aquí Cuba non se pode dicir sin palabras, é máis que eso. De bonito e precioso, aquela é unha cousa fora de serie. Gustaría volver? Claro que sí. Claro que sí. Sí. Falemos agora un pouquiño así de cando veu As Pontes, por que decidiu volverse para aquí? Pois decidín, bueno, tuve moitas cousas pero máis ben porque aquí tiña a mai que xa estaba bastante maior, e unha hermana. Entonces, que a idea miña era, se non houbera problema ali, levarlas para ali. Pero entonces a cousa empezou así, empezou xa, desde que empezou aquelo de Bahía de Cuchinos, aquelo xa, hasta aquela ainda se iba a cousa amañando, pero despois aquelo empezou a poñerse mal, entonces non sabían que iba a quedar. Xa para levar os palos xa era complicado, porque xa non era igual que antes, que xa había trabas e problemas. Eu non sabía o meu futuro tampouco, como iba a ser. Entón, digo, bueno, pois, se non podo, pois, a ver se me podo ir para lá. Pero vostede me parece que non tiña ningún problema, porque tiña por ali algún amiguete do exército de Fidel, ou algo así, non? Non é problema de comida, nada. Mentres había cartos, para que había que pagalo. Sí. Quen era ese amigo? Coméntanos un poquinho. Ese era un teniente do exército. Sí, ele compraba de contrabando, carne de... Maiormente tiña de carne de cocho. Sí. Carne de cocho. Sí. E tamén foi vostede directivo do Centro Galego. Sí. A ver. Se funda a Comisión de Sanidade, tamén. E que era que tiña que facer ali? Tamén visitar os enfermos. Que máis comisións había aparte da de Sanidade? Había de Cultura, que estaba Pepe, o irmão de Carmiña, ese era o que estaba en Cultura, que tiña mellor suerte que a min, que iba a todos os saraos, iba gratis. Sí. Despois, cando decidiu vir para As Pontes, en que ano chegou para aquí? Cheguei aquí no 66, en maio, o día 22 de maio, me parece que foi. Pero xa levaba presentar a salida, xa había un ano e pico.
E quedouse xa en As Pontes? No, estuve na Coruña. Estuve en idea, despois non me sacou unha idea o tío. Tiña a idea de ir para Venezuela, para ese que está na fotografía, ese máis gordiño, máis calvo, que estaba lá. Tuve unha idea de ir a Venezuela, pero despois fume quedando aquí. Empecé ali, primeiro, claro, daquela xa empezaba aquí, xa non había moito chollo tampouco, vendendo libros, por ali que era un desastre aquilo, na Coruña tiraban a porta a narices seguido, e despois saliu aquel asunto do taxi, estuve 2 anos. Comentábame outro día que a vostede, cando lle viñan aquí á casa, non lle gustaba cerrarlle a porta. Non, porque acordábame, sempre que veñen cos libros, ou vender así, acordábame dos que me facían a min, e eu sempre os trato ben, porque o que me facían a min non me gustaba moito, non. Aparte, hai unha anécdota tamén, me parece que se podría contar a xente das Pontes, do que lle correu a vostede cando estaba de taxista, non? Sí. Contelle se pode. Sí, aquilo tamén. Por iso desistín. Xa non me gustaba moito porque é unha vida moi bohemia, a dos taxis. Porque estás aí todo o día, ao mellor non faz nada, e á noite, cando tes ganas de ir para casa, ao mellor salíache un viaxe largo, non me gustaba. Entonces, un día sí que estaba ali no Burgo, veo un rapaz, un macuto ao lombo, dice, a Santiago, va, para Santiago. Chegamos a Santiago, e onde queres que te leve? A estación fomos. De ali anduvo, non sei que anduvo remexendo por ali, dice, non hai tren, non sei para onde, volvemos para a Coruña. E na Coruña volvemos, dice, bueno, vou falar por teléfono aí ao bar, e ainda estou esperando hoxe. Deixou o macuto. É máis que fastidioume casi un día, medio día, máis os cartos. E despois de deixar esta tarefa de taxista, veuse para As Pontes, non? Sí. E aquí, en onde empezou a traballar? Fun aí para a Fratería Cabarcos, que era primo meu, dele. Entonces, estuve axudándolle aí unha temporada. E despois, saleu o asunto da gasolinera. Fun para ali, estuve 7 anos ali, 7 anos e pico, na gasolinera. E despois, cando expropiaron os mouros, fun para a mina. E aquí na mina me parece que tive algún problemilla, non? Non, problema que a xente non, o problema co meu xoio que non sabía moito por onde iba a cousa. E nunca un pico tuvera na mão, nin unha pala. E primeiro tuve que collelos, non lle sabía nin que xeito tiña. E canto tempo pasou traballando na mina? 16 anos e pico. E agora está? Agora estou prejubilado. E xubilase? Agora para o mes de julio. Ahora falamos un poquinho así da actualidade. Que lle parece o vivir de hoxe en día en Cuba? Pois non teño moita idea, porque uns din unha cousa, outros din outra, porque ainda estuve falando con unha prima miña, que é esa unha amerigucha esa, daqui que estuve estes días ali. Cando foi? Foi o lunes, me parece, non sei. Sí que despois, ainda cando baixaba, me encontrei máis souto, mas non sei que iban facer ali. Que a filla é cando vou facendo a propaganda esa do periódico ese. E, pois, ela contou, bueno, estuveron en outubro. Estuvo contando como era a cousa por ali. Ela non veu o desastre tan grande como outros din, non veu tanto. Veu, sí, necesidade moita, pero non... Claro, eu non sei, porque os que van aquí solteiros, pois eses van ao que van, xa, pero... Entón, eses parece que teñen máis contacto co pueblo dali, pero dice, sí, que escasez moita. É unha cousa que me contou, que é curiosa, que o sogro dela, que é o José de Ribeira, pideulle a ver se lle traía un azúcar moreno, antoxouselle, claro. E costoulles traballo conseguilo para traer aquí, me parece que 2 libras ou unha cousa así. Sí. E dice que, claro, produtos, por exemplo, ali para tomar o café, donde nos hoteles, o azúcar en sobrinhos deses que hai aquí é da azucarera española, sendo o primeiro país produtor de azúcar Cuba.
Hoxe en Porque día o refinado vai daqui para lá, o blanco, o azúcar blanco. Ali non teñe máis que o moreno. segue tendo algún contacto coa Sociedade de Fillos de As Pontes de García Rodríguez? Pois non, únicamente ese Pepe o de San Roque, cando veu aquí, por aí. Sigue funcionando, non? Sí, dixe que sí. Sí, con ver no periódico, agora ele o vicepresidente, por agora asociause con outra. Un alo de... me parece que é da parte de Pontevedra, non sei que. Xuntáronse dúas. E aló, cando estaba en Cuba, imagínome que saindo daqui das Pontes, co frío que fai durante todo o ano, imagínome que lle costaría un pouquiño. Nada, ni tan adaptarse. siquiera. Nada? Nada. Non facía moita calor? Sí, aguantaba ben. Aguantaba Sí, sí, aguantaba ben. Bueno, pois nada máis. Moitísimas gracias por atendernos hoxe. Pois nada. Nada máis. Xa sabedes que metedes aquí para que vos fai a falta de min. E a todos vostedes despedirnos ata a vindeira semana nun seguinte programa de lembranzas para rendirlle homenaxe á xente maior de As Pontes. Desexamos que disfrutasen con esta entrevista realizada a Manuel Lorenzo, que parece, polo menos a min, pareceme bastante importante poder archivar a historia dunha persoa que pasou tantos anos en Cuba e despois veu para As Pontes de novo. Graciñas pola súa compañía e voltaremos a vernos a vindeira semana.